Things happen for a reason you become a stronger person, you become stronger. Don't worry now, don't worry now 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 Don't worry now. ¿Quieres pues dar yo tempo? Sí. Tiki, tiki, tiki. Hola. Bye bye. <risa> <risa> qué bien, qué raro. Bueno, estamos muy contentos. Eso, eso, y bien, y bien, has bien, comenzado bien. a ti, pero como te veo así en la flipada. <laughs> estamos muy contentos de estar aquí. eh, ademais a nosa expectación de canta xente ia vir era moito menor que isto que estamos sí. a ver aquí así que grazas presta estar entón, de verdade que, que maravilla eh, eu eh, anotara no meu guión 4 días antes que estaba tranquilísima ya non é cierto pero sobre todo estou moi contenta porque dende que nos comenzamos a facer este proxecto para non sempre tivo sentido chegar a este momento de poder facelo en vivo, porque facemos un podcast feminista onde colocamos o foco, sobre todo, no relacional, nesa conexión do que chega a outro lado con vos. Entón, poder ver vosas cariñas e ver cariñas coñecidas e queridas é maravilloso. E ademais, para nós ten moito sentido facer isto e que o noso primeiro podcast en vivo se xa aquí no desfoga, porque somos moi conscientes de que como mulleres e identidades disidentes Somos nos mesmas que tenemos que hacer a nuestra historia y e registrarla, porque si no sabemos que, bueno, finalmente o registro danos a historia, pues fica pervertido o directamente ficamos borradas del. E ese gran parte de sentido de este festival, construir y e recoger a nuestra propia historia, e gran parte de sentido. que fan na súa labor poética sí. as nosas super convidadas de hoxe. Si, sí, pero antes temos que dicir outra cousa. Por supuesto. Ah. <laughs> pero flipo co tranquila que estás, non entendo nada. Isto non é. Eh, sí, grazas ao Desfoga, é o primeiro por, por invitarnos. Eh, despois queríamos dicir que moitas moi xa sin xa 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 fora, pero están rulando por aí uns pregos da, de regularización xa da ILP que están intentando conseguir pois, eh, esas, xina, as, esas sinaturas para eh, mellorar as condicións das persoas migrantes, entón, se ainda non asinastes, que sepades que Angie, que está por aí, ten os pregos e podedes eh, eso, se tedes de nei español se non non se pode, pero eh, podedes asinar, vale? Así que esos eran os anuncios sí. e agora xa Agora xa, eh, penso que podemos dar paso a estas sí. super convidadas sí. eh, Que, que creo que está chovendo, así que... Beño. Eh... No, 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 no. a verdade... Esta é es a vidilla, joder, de hacerlo aquí. Bueno, a unha delas polo que sexa xa coñecedes, porque ven de sí. recitar. Pero a verdade é que estamos moi contentas porque temos dúas invitadas hoxe. Ademais, normalmente temos unha, hoxe temos dúas. Son dúas eh, mulleres que son puro arte. Temos por un lado a Artemisa, que é unha poeta afrogalega lesbiana asumida, que participou en diversas publicacións colectivas, realizou diferentes proxectos artísticos, eh, poéticos e de teatro, tanto, bueno, dende 2015, tanto en Galicia como en Madrid. E eh, temos tamén a Nuria Vil, poeta non binaria e bisexual, que dende 2016 forma parte de festivais nacionais e internacionais e de propostas diversas, sempre en galego, como acaba de escoitar, que unen a palabra falada con música audiovisual e artes vivas en xeral. E las dúas son as putas amas que os están Oxe, están en lo que no yo... Artemisa Nuria Vil! Vil. Hola, hola. Qué recibimiento. Casual. tiempo. <laughs> bueno, es eh, que guay estar aquí con vos flipadas sí. de la vida. Flipadas de la vida. Qué eh, como diría Chanel, hemos recordar este día a toda nuestra vida. <laughs> Dale amiga. A ver, eh no, pero eh queremos sí, context sí. contextualizarvos un pouco como temos planteada a conversa tamén para Artemisa e para Nuria. Sí. Eh, un poqueiño que ímos facer é comezar focalizando en cada una delas unha delas un anaquiño, máis todo o tempo ímos estar conversando as catro. E logo na segunda parte si que ímos facer preguntas dirixidas ás dúas. Sí. A ver, é que isto é novo. Esta é, é, é novo para académica. académica. Normalmente as conversacións son a tres, ou se son a 4, entón tivemos que facer aí uns axustes, pero bueno. Penso que así fai sentido. Entón, imos comenzar con Artemisa. Guau, wow, vale. Guau. Wow. <laughs> <laughs> non me <mo> esperaba. <risa> <risa> en realidad non me espero nada. O sea, o sea esperome nada e todo. Entón, é unha mistura así. Vale, como sí. Esa é unha gran <laughs> actitud vital. <laughs> non, a ver, o primeiro que queríamos era contextualizar un poquinho todo o que tes feito, que é moitísimo. Uh -huh. Entón, eh, bueno, para as que non a coñezades, Artemisa Semedo, ela é socióloga de formación, pero é poeta, actriz, é artista multi multidisciplinar por vocación, que é o que a nos nos gusta, a vocación. Ademais de muller loitadora e activista, por mencionar algúns dos teus proxectos porque te mo tes moitísimos, pero así os máis recentes, pois participaches en unha grieta e si, que é un proxecto de educación como Museo Reina Sofía tamén, mira. Ui, claro, claro. No que eh xunto con outros dous artistas que veñen de territorios vinculados ao continente africano e a súa diáspora buscades eh de construir o concepto da da identidade nas escolas. Sí. Ti me corríxese digo algo. No está no ten... todo perfecto pora. Vale, por agora ben. Vale, vale, eh despois tamén fixeches unha residencia artística no Teatro del Barrio. Uh -huh yeah. que levamos no noso cora sempre eh, que se chama Hijas de Bernarda xunto con outras compañeiras afrodescendientes sí. no que facedes eh, unha cousa que a mí me flipa e me, me encantaría velo que é versionar obras clásicas de teatro fixeches neste, caso, fixeches neste caso fixeches neste caso La Casa de Bernarda Alba sí, ¿verdad? ainda estamos con con está, está, sí, ah, vale. ainda non o... O... Sea, o, o non terminamos ainda vale estades entón, con en, iso exacto Entonces, vale. a primeira obra que queremos representar eh las hijas de Bernarda. Uh -huh. Eh eh as outras compañeiras teñen vidas máis ocupadas que as sí. minhas porque son outras artistas e eh, teñen outras cousas tamén, entón foi un pouco difícil compaxinar os horarios das cinco. Pero eh, este xaneiro volvemos a retomar ah, con forzas e para continuar aí onde o deixamos o último ano porque unha das compañeras tamén foi mamá, mm, ou se que a, cosas, vida. A, santo, sí, a vida mesmo, exacto. Vale. Pois pues, eh o o que o que fan que non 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 o deixemos é representar esas obras clásicas dende as súas corporalidades negras. después otra cosa que que fiseches hay poco es el proyecto conjunto de poesía y danza con bailadora Helen mm. bailando versos sí. participas no libro de relatos diversas libres nuestras mm. también con un relato Y e, más reciente que esto está muy bien también nos muy contentas es que otro video poema o silencios está, sí. eh, está seleccionado como finalista en no concurso festival internacional de Videopoesía. así Brava. que Noraboa Moitas grazas. grazas. E... Moitas grazas. <laughs> ya, grazas. De feito, o sea, eu sinto que teño a obligación de dicir isto sempre que me paso co vídeo, non porque realmente o vídeo fixémono xa fai uns tres anos máis ou menos, pero eh, en realidade eu iba de acompañante a outro compañero que se chama Luz Caz, que é poeta tamén. Eh, nada, íbamos al metro a grabar, o sea, un poema uh -huh. que falaba precisamente de da, las prisas e presas, ¿no? Eh, entonces, o contexto caía muy bien, grabarlo allí, ¿no? Entonces, o mi compañero de piso, que era quien graba, me dijo, Artemisa, si te preparas un texto, pues probamos y grabamos, ah, vale. sin más. Pero yo dije, bueno, vamos a intentar, sí. vamos a ver qué vais a ir. El vídeo es el resultado de esas dos pruebas que hicimos. He defeito en no el video si hay una parte, en la última parte, que me equivoco. Lo e, dejamos así literalmente, sí. eh, como que tenía esta inseguridad ¿no? de no mucho tiempo, de yo presentarme mediante las cámaras, siempre me daba mucha vergüenza, mucha inseguridad, mm. me veía muy, muy expuesta, ¿no? Mm. Esto con tiempo, pues va lo trabajando, las inseguridades son seguridades después, y e después dicen, o sea, ya tengo esta nocación, ¿qué voy a hacer con él? ¿Va a quedar ahí? Hmm. O mi compañero decía, pero sube por lo menos a YouTube, Eu, no, YouTube non, non sei si vai no sé si va a ser la plataforma sí. tal. Este verano decidí mandarlo, eh, sorpresa, sorpresa, que estamos finalistas, así que yeah. sí, sí, muy, yeah. muy agradecida. Yeah. Tí es, como, tí, tí es como esa amiga que va a acompañar a otro Casting y al final dice, mm, ¿por qué no pasas tía? A ver que, Un poco. E digo, esa, esa bueno, movida. por probar, bien, vamos. Por probar? Pues por probar, mira, mm. muy bien. Pues eh, bueno, haciendo un poco una retrospectiva, porque eso mencionamos unas tuquiñas, porque si no esto sería eterno, pero está claro que a arte, Ofio Conductor da, da, de toda tu actividad, con distintas, distintos formatos. e que eh bueno, que pode tomar formas diversas, eh sempre coa condición de que remova algo, ¿no? Isto é un pouco a a, a idea. Uh -huh. Entón, eh facendo un pouco alusión ao que ves de dicir do medo, escénico, todas estas cousas, esa era un pouco a a primeira cousa que te queríamos plantexar. Ti contas que dende que tes memoria che gusta moito escribir, uh -huh. pero que eh che custou moito romper con ese medo ¿no? de compartirte de, de, esa intimidade, de compartirte pois, bueno, de sentir que te estabas expoñendo ao fin e ao cabo eh, pero é verdad que bueno, pasaches moito medo nas primeiras veces pero xa o faz entón eu digo, eu pregunto primeiro, de onde crees que ven ese medo e sobre todo o que me interesa que fixeches con el onde, onde o colocaches, onde está agora El miedo sigue ahí, ¿eh? no lo juega ningún sitio. Lo que pasa es que aprendes a usarlo de otra manera, ¿no? Es que sobre todo ese miedo no te impida a continuar los proyectos que, que, que te interesan e que quieres sacar adelante, ¿no? Pero la verdad, a mí lo que me ayudó mucho fue eh, los compañeros de Esbardalle, de Comando de Esbardalle. Eh, para min foron inspiración e aparte de é a posibilidade de estar encima dun escenario, pero estar tranquilos e xogando acompañados non? entre nós sí. e eh, a partir de aí como que se empezaron a mover outras cousas e me empecé a sentir máis cómoda tamén diante do público Eh, total, o que quero dicir que o medo sigue aí eh, traballas con el de outra forma, de outra maneira... Eh, a veces burrides, ás veces él se ríe de ti, porque tamén eh, me pasou moitas veces de subir o escenario e de repente quedarme en blanco, non? Pero, sobre todo, creo que a importancia, o máis importante é eh, non o medo, sino a sinceridade con que tú te expós. Aí, eso, notase Na hora de cando estás encima do escenario, claro, como eres, como te queres achegar ao público, eh, eso, eso é o máis importante, e sobre todo. O medo vai estar aí, máis pequeno, un mm. máis grande, pero mm. o importante é que te sintas cómoda, sobre todo, é que esa proxeción que levas ao público, pois, pues, eh, sexa dunha forma máis cercana, de algunha maneira. Vale, o sea, que que non te limite ao final, ¿no? Que sí. podas abrazalo. Un Exacto. Poco. Vale. Pois eh por por coñecerte un poquinho máis tamén, ti chegas a Burela dende a Somada, de Cabo Verde, cando sí. es moi pequena. Uh -huh. Eh, eu quería falar deste deste sentimento que eu penso que é moi compartido entre as persoas que que sois que só de outros territorios, uh -huh. e que é eh, esta idea de non sentirse de ningún lugar. Sí. Isto de que cando estás aquí eh, eres adaló, e cando estás aló pues, eres un pouco adaquí, uh -huh. ¿no? que non terminas de, de estar nalgún na algún lugar. E esa especie de orfandade un pouco identitaria que ti eh, non sei se sentiches en algún momento, pero eu sí que, Lin, que... que chegaches a, a bueno, que conseguiches de alguna maneira abrazar a idea de que a identidade pode ser diversa, que non tens que escoller claro. ser dun lugar ou, mm -hmm. ou doutro. Do Como foi ese proceso para ti? Como chegaches aí? Buah, eh... Xa, o sea, resume. <laughs> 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 non, trinta anos da tua vida. <laughs> sí. eh... Bom, é, é complexo, porque no meu caso, Las culturas que siempre viví, que conviví con ellas, no? siempre fui por un lado a Galega fuera de casa y e otra a cabo en la casa. No? E, siempre me, me sentí en Galega, aunque ah. mm, cuando me ve o cuando me escucha hablar, siempre intenta porme de otro lugar. No? E, siempre me sentí en verdiana eh, tanto unha cousa non quita a outra, non? E sentía que as dúas cousas complementaban que me podían dar máis, incluso a, a hai cousas culturalmente moi parecidas dentro da cultura caboverdiana e da cultura galega, non? Por exemplo, o abrazo ás nosas persoas maiores que estemos tanto respeto, ainda que a día de hoxe cada vez eso vai disminuindo pena, pero si sí, hai moitas cousas que se, que se unen aí. Eu dicía, Jolín, No sei sé por que teño que escolex eh esta pregunta que nos fan que é moi galega además. Eres de de, de onde eres? De onde naces ou de onde pasas? Pois eu son de onde nací e de onde ne <risa> de <risa> paso, ¿no? Pues, eh eh e despois co tempo eh cando xa conseguimos xuntarnos con outras afrogalegas tamén mm. aquel momento en Coruña, foi como inspiración tamén a través delas de decir, bueno, sí, estamos neste territorio que tamén nos pertence eh, e que sentimos que é noso pero eso non quere dicir que vamos a abandonar o que temos detrás nosa o que vimos con, con elo, sí. non? Sino abrazar as dúas, os dous lados eso para min é enriquecemento todo o tempo non, non o vexo como algo negativo sino todo o contrario, mm. non? E dai xa dúas, tres, cuatro, cinco, seis as que sexan Porque realmente, como di unha colega, eu sinto me da terra da igual o seu nome, sí. da igual como se chame, pero mm. eu son da terra, non? Claro. Mm. Esa está. Mm. Esa está. Aí está. Esa está. A, a min gustame moito escoitarte e gustome moito lerte, escoitarte en entrevistas porque vas falando de toda esa trayectoria e de como no comezo tiñas moito medo a exponerte, mm. tamén porque escribías sobre todo de ti, era un acto moi íntimo, como despirte e que a medida que te vas encontrando e nomeas moi especificamente iso, ¿no? que te vas encontrando con diferentes persoas, con diferentes colectivos, aparece ese desindividualizarte e aparecen tamén neses vínculos, en esa interacción, esa forza ou ese recoñecemento de vale, isto tamén lle pasa a esta persoa ou vale, neste espazo podo subirme a escenario e xogar xo e sentirme tranquila ou sentirme recollida. E, e, como que o colectivo e o relacional vai articulando eh, todos os teus pasos para poder facer outra cousa con ese medo e pareceme moi bonito como logo ti o teu lugar de enraizamento é simplemente cando recitas, como dis, expresar, ese sería o, o, o lugar, ¿no? onde agarrarte ou conectar ou chegar a outras persoas. Entón, a min apareciese, apareciase en método tempo esta imaxe de circularidade, como, vale, eu poden chegar aquí a través do colectivo e entón o meu lugar onde me poño sólida para poder ofrecer isto e tamén conectar contigo devolverte isto darte algo que te remova, ¿no? Me parece moi chulo. Pois pues que bonito estas palabras que me dixes, verdad? <laughs> eh, bueno, o sea, como que o veseo moi lindo así cando mo transmites, ¿no? Pero si sí que é verdade que sempre houve persoas detrás miñas, detrás detrás miñas, miña que confiaron máis no meu traballo que o mesmo ¿no? Entonces non poido dicir tamén que estos Venha, foi aí subir, eh, xa está, no. foi todo un proceso, e sigue sendo un proceso, porque a, a día de hoxe aínda teño moitas inseguridades, eh, medos que me gustaría poder superar o día de mañá, por exemplo, a día de hoxe eu non canto, ni na ducha, Ah, nin na ducha. No, no, porque teño aí, sei que un principio con miña voz, cando era moi nova me fixeron moito bullying por la miña voz masculina sendo unha nena, ou sea, entonces aínda estou como probando e traballando cousas, non? Que me dera, porque todo o mundo me di que tes unha voz, que se cantas, que se digo, no, eu canto, non canto, eu recito, é o que faigo. Eh, me gusta moito tamén, pero me encantaría tamén poder liberarme de, de que sinto que é como un no que teño aí, non? É, eh, é o día de maña cantar na ducha. Ainda que me escoitan os veciños, sabes, dame igual. Encantaría me facelo, pero de verdad que é algo como que me costa, me costa aí. ¿no? Bueno, eh... Pero estamos neso Claro, Amo estamos camino. niso, estamos a facer o mesmo movimento e ademais nada diso é un impedimento para facer o que queremos. Sí. De feito, parece me el que tío estés a colocar así, como vale, yo sigo con este miedo. E incluso hay cosas que gustaría de hacer en un fago, ni en soa, ¿no? O que Nuria chegue y diga, pues, estuve ven unos días de mierda, estoy aquí, este es el flow. No quiero estar, verdad. Eh, eh, no quiero estar, que también no lo hizo <laughs> cuando chego, no quería ver aquí. <laughs> Pero eso, eso, eso es guay, porque. Para mí hay eh, como una mentira que de tanto estar repetiendo se parece cierta porque además se coloca dentro de un marco de salud mental que este rollo de bueno Estoy tienes bien. Ah, vale perdón a ver amiga no pensé que ibas a decir esto bien esa mentira eso también es una mentira y a decir otra y a decir eh, esta idea de bueno es que tú tienes que quererte mucho para que te quieran no ah, sí. antes de poder relacionarte bien con alguien Tienes que tener la autoestima bien arriba y estar partiendo la pana. Ajá. Y entonces ahí ya podrás, ya, ya lo tendrás todo, ¿no? Vale, y es una mentira. Porque las personas, igual que nos danamos en relación, sanamos en relación. Y e construímonos en relación. Y e empoderámonos en relación. Y e claro que precisamos. outras persoas ao redor que nos digan claro que sí, tía, pero si recitas, que flipas, súbete aí, me encanta como recitas, mándame un audio de WhatsApp. Claro que precisamos iso, joder. E por iso é tan importante que teñamos estes espazos, porque son espazos eh, onde podemos colocarnos dende a vulnerabilidade, porque gran parte do que sucede no social é que eses medos se fan máis grandes porque a nivel xeral nos nosos contextos sociais non hai un acollemento da vulnerabilidade ou non hai un acollemento dos malos días por iso é moi importante que creemos espazos onde decir vale, esto, isto é como unha aperta de feito estamos rodeadas por esta exposición, isto é como unha aperta aquí podemos estar como esteamos e aí todas temos menos medo e todas podemos facer máis o que desexamos así que bueno, grazas por estar aquí mm -hmm. facendo precisamente esta movida porque para nós tamén é a primeira vez que facemos isto e se non mm -hmm. estivéramos a facer aquí eh ou nun lugar con con estes termos e con esta aperta tampouco estaríamos a facer. Mm. Que bonito isto que dis porque realmente sí que é un tamén que pues que precisamente o ser honesto cando falas da fra fragilidade, da nosa fragilidade, non? Que a veces non podemos ser eh, eh falar da nosa fragilidade, que parece que non, que todo eh somos robots e todo hacemos así de bien e non sei sé que no, non somos así, eh, somos mm. persoas, somos seres humanos eh a partir de aí tamén comentamos sobre Está ben tamén vernos desde esa fragilidade porque para min é máis bonito ver realmente esa fragilidade que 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 non ver a outra parte, non o outros extremo de, porque eu faigo isto, non, me gusta decir. Que seríamos señores. Exacto. Literalmente. Bueno, eh A Vilana Nuria Vil Welcome in the house. Welcome para ampliar a túa presentación <coughs> como mereces e nomear algúns dos teus proxectos máis actuais e que te apeteza ainda máis estar aquí con nos que xa me apete. que xa está <laughs> ben. Era broma. <laughs> no, non era broma, <laughs> pero unha vez que o solto digo, "A oh, mira que vamos a estar aquí". Pola mañá dixen, "Pues non, mira, a verdade, hoxe claro, claro. quedaría na casa así metida no meu pijama de coelho". De que si. Sí. Sí. Mira, só so polas ganas que nos temos De que esteas aquí, non fai falla que ti esteñas Va vale? Entón, esta muller, atención Forma parte do espectáculo Duas gamberras e un micro xunto a Vanessa Glemsel Un vexeño Vanessa Forma parte da plataforma literaria A SEGA, aí está a arancha tamén eh, Dime se Decídeme aquí se estou No acerto, a SEGA é a única Plataforma de crítica literaria feminista en galego mm -hmm. Bien Sí, é yeah. <laughs> eh, publicaxes es en este verdad. ano Simón, que é o teu único poemario escrito a todo agora Cais fai moi ben isto eh, que ensinar os poemarios e os libros das nosas convidadas Pais aquí. Sí, Pais... O que pasa é que aquí a data non sei por que a editora Por que o meu nome é amarelo? É porque esta é a segunda edición ah, Entón, ah, en realidad o libro é de 2021 Pero non sei por vale. que na segunda edición Vai, E que está, ademais comprovei sí. no. Sí, porque a ah. primeira edición está ali Si me pasades, ponemos a quita Porque é un libro de maris. Claro. É que eu queria amarelo Pero este xa non se vai facer máis Amiga, bueno <laughs> En Dourado e Fux non vai volver Este foi Mira, que un, ahora, sí. un agasallo así Moi grande ah. que foi a editora está impreso xa en offset bonito. o sea, ten ah. un papel como de gramaxe e de máis calidade tardaron como oito meses aproxe en poder imprimilo wow. porque hai unha crise de papel e, pois, pues, non había papel e, ao final, pois, pues, se o libro e, pois, claro. este non vai volver xa non bastelo porque é a edición xoia no... ese, pois, pues, mira ese dentro de pouco vais a esgotar a terceira edición e eu diría que xa non vai non. ao menos como tres e estivo. Pero bueno, a mí, a mí pareceme algo moi poético que sendo ti unha muller recitadora e da oralidade, eh, yes. cando pasas cousas ao papel, tamén teñan certo o componente do momento efímero, ¿no? Pois pues ese doradito ya non lo hai. <laughs> bueno, tá <También. risa> Non pasa nada. Ademais, para falar de sustentabilidade, Nuria Vil ten un Patreon, esta é unha mensaxe subliminal importante. como cando te cruzan la Coca-Cola un milisegundo en el par, no, que la peli non vaya de eso, sí. pero bien. Mensaje subliminal de economía circular, economía feminista, sustentabilidad. de Nuria Vil tengo un Patreon o que no estamos suscritos. Ah, pues, no pasa nada. Esto, esto A también ver, es para no. No pasa nada. Entonces eh, no. también colaboras en un proyecto de música experimental de palabra falada con Morlitam que o que mm. acabamos de ver ese vídeo da furgoneta y e, con la marca de ropa Orensa salsa gaucha donde aparecemos dos versos mm. chulísimos en bolsas camis. Además tamén como Artemisa, imparte sobradoiros, non só so recitas e faz todas estas cousas, senón que imparte sobradoiros de creación poética e oralidade presencial e online, e das aulas de galego. Xa tomaremos un café para que me contes como te organizas las movidas. Claro, xente como, oh, faz moitas cousas como, bueno, non hai que romantizalo moito porque fago tantas cousas porque son autónoma. <laughs> sí, sí, Entón, nada eh, nada de romantizar a Moitas cousas ¿no? para sobrevivir. Sí. <laughs> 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 Exacto. <laughs> entón, pois, organizo -me como... En fin. Como podes. Sí. Vale. As organizo me e outra, pois, pues, esta mañá digo, pois, a verdade, hoxe quedaría na miña casa. Nunha mantiña. Pero, bueno, Porque outubro tuve así moitas cousas. Entón digo, non sei sé si se quero que acabe outubro ou que todos os meses sexan como outubro. Uh -huh, uh -huh. Entón hai aí unha dualidade. Uh -huh. de... uh -huh, uh -huh. Pois pues non o sei. Claro. Uh -huh. Pero sí, fago todo iso porque... <risa> <risa> sí, aquí estamos, amigas. Sí. Entón, eh, bueno, a mí gostaríame tirar do fío que ti xa fuches colocando cando estabas recitando... Eu de ti y e de tu poesía tengo diferentes versos preferidos. Uh. Más eh, de Simón tengo unos versos muy preferidos que para mí son esas palabras de tu abuela diciéndote, es Nuria, recitadora". Esto es increíble. Eh, a mí siempre que digo me conecta un montón porque me parece que tengo una capacidad de, eh, eh, ¿cómo se dice? Esta cosa de empática, Danos pistas. De... Eh, eh, de de, de nomeamento, non ten como mm. unha capacidade de nomeamento moi moi chula e ademais coñecéndote un pouco e afondando máis para preparar esta conversa na túa obra, eh, o que que ocupa un lugar moi profundo en ti, moi significativo, que fai moito sentido, ¿no? Entón pa, eh, o que querería preguntarte de comezo é, que significa para ti ese ser recitadora e como se conecta O a las diferentes cuestiones identitarias que hay en ti a nivel de género, de orientación sexual. Wow. Es una TED Talk que te he preparado, wow. Tal cual. Bueno, ahora empieza aquí a TED Talk. Vamos a hablar de. ¡Guau! Wow, pues no sé qué decir. Claro, eu empecé a recitar os textos porque era unha cosa que eu facía sempre. Últimamente, como que intentei darlle sentido, vou moito a institutos, entón, como que intento darlle sentido e digo, claro, eu pasei a me de parte da miña vida mmm, castigada <laughs> nos corredores e aí, pues, pois, non tiña papel nin boli. Entón, eu, se si quería facer algo, tiña que inventar. O único sentido que eu na miña cabeza é que digo, claro, pois pues, eu inventaba e logo repetía máis historias pero por non sei, a min deusome pois, por recitar. O principio sí si que, por exemplo, non tiven o que comentabas de ah, pois eu saí porque alguén me dixo que me van tira pa diante. Mm, eu en bon momentos non tiven tanto como ese apoio, sino que tiven máis un desapoio. Non de que o fixera mal, sino de que ao final o ter un determinado discurso a xente cabrease. Por mm. mm. lo que sexa. Isto é divertido ás veces e outras non. Entón, claro, hai moitas veces que é como Por que estes facendo isto? E por que non sei que? Por que non sei canto? Ou do libro, cando saiu o libro Eu tive unha teoría durante moito tempo que era Cando saía o libro A xente vai vir escoitarme, recitar E foi así Porque a xente non valora a oralidade Pois ao final é como o que facían as nosas aboas As cantigas que, que soltaban mm. Os ruxes ruxes Hai como esta idea así de No, a oralidade é menos eh, pero en cambio, pois, pues, eh, non sei, se un autor recita, hai autores que tamén señoros que se dedicaron simplemente a recitar, e a xente estaba encantada de escoitalos. Nunca lle dixeron, no, recitas porque non sabes escribir. A min sí. Uh -huh. Entón, cando saí o libro, a xente empezou a escoitar as cousas. Pero como que recitas porque non sabes escribir? Recitabas o que escribías ti? Claro, pero eu, eu por exemplo, non escribo moitas cousas entón teño as de memoria uh -huh. Eu ah, pensaba vale. que todo o mundo ah, que facía así Ah, como non fixeras o exercicio claro, de cayer un papel Claro, ah. entón como Ah, falo así porque non sabes escribir <laughs> Están moi tocando as ideas, están tan afastadas do noso marco de percepción que non las entendemos que é esa mierda, non entendo como estás dicendo Claro, crear ao final que máis dá o formato Pero si, o final foi un pouco non sei, eu creo que recitar e falar é devolverte a vos que moitas veces non veches. entón, pois, ainda que ás veces o que comentaba pois do medo eu o sea, sigo tendo o medo escénico dependendo de como teña o día e como que teño bueno, e tamén antes pasaba o peor, moito peor do que agora pasou ben entón, agora como un ideal de pensei que isto nunca que iba a pasar pensei que esta cousa eu nunca iba a pasalo ben, pero agora sí entón... e empezar a facelo pois pues, é un pouco vicioso porque logo dis hmm, Houve tantas veces que me dixeron gritas moito, falas moito, que pesado eres, que non calas. Pux, pois, agora cobro. É como, non, mira, canto falo que agora paja. Por falar, por falar claro. Pero sí, voume agardar esa pregunta para reflexionála despois. Claro, para cando queiras. Sí, sí. Así aquí agora, con este caloriño de estar no desfoga, vénse algunha intuición de como ese ser recitadora se conecta con outras... Eh, partes de tu identidad. Pues no sé. Tengo que reflexionarlo en casa. Claro, tengo que vertebrarlo. Sí. Tengo que vertebrar esta cosa. Parece Ay, que Más no, y es eh, no. voy a tirar de un tío que ti tí se haya lanzando que este de qué pasa con género que apuntabas de bueno cuando señores recitan sí, sí. pues se considera una cosa sí, sí. de alto valor, ¿no? Eh, como cuando tu abuela cocina o o, o el chef de turno te hace sí. una, una, una aceitunita. ¿no? Entonces, aceitunita. Eh, <laughs> eh, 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 de tirar de este fío de, de, de cómo impacta estructura ese marco de violencia en la poesía, porque en este caso, teu poemario Simón, la palabra Simón, significa vento abrasador do deserto. E Pienso que una definición que, que puede conectar fácilmente con alguna sensación corporal, ¿no? con, mm. con algo. extremo con algo dificilmente soportable e, en esta relación de extremo e dificilmente soportable o fío conductor de todo o teu poemario é precisamente a violencia e hmm. sí. eu volerte conectaba moito cunha violencia en concreto que é esta de desacreditar a palabra das mulleres hmm. e de todas as persoas lidas sí. dentro dese de espectro feminino e desacreditar toda a experiencia que se vincule co feminino, como o asociado aos o sentimentos, a expresión de sentimentos, a emocionalidade, a intimidade, ou o sinalamento das violencias, especificamente o sinalamento das violencias que suceden nos espazos íntimos. Mm. Eh, non sei como o vestí, mas eh, a mí pareceme que hai unha fantasma que orbita moi especificamente sobre as poetas e poetes que é esta de, da louca e da histérica. Esta que non se lle pode dar moita credibilidade, porque cando fala non nomea tanto a verdade, senón que é sacera, eh, distorsiona ou fala dende os seus propios traumas, non? Fago moitas comillas para as que nos estean escoitando, porque estou ocupando esa voz que desacredita, non? Eh, eres tú la que está loca, esto no es cierto. Eres tú la que está loca. <laughs> Ella se pone performativa. Sí, pero sí que algo que se... además é unha cousa que non gusta, pois pues, por exemplo do meu discurso ou do outro do discurso de outras persoas con identidades disidentes ou que falen desde o feminismo ou que falen de violencia e que non sexa desde un coitadiña, eu. Eh? É que eh Inredítima. precisamente o que claro, cando nos poñamos noutro sitio, molesta porque gritas, molesta porque te enfadas, molesta porque te expresas, e ao final, pois sí que é xogo con iso, de, pois, expresar, eu durante moito tempo recitando, expresei moitas cousas, igual esta é a resposta que querías. Daio, daio. Posa por ello. Ahí está. Ah, si, sí, esto, eu durante moito tempo recitando, expresaba moitas cousas que na miña vida cotía, pois non podía expresar. Entón, sí que de forma artística, conseguín, como eh, conectar coa rabia de forma sana porque, claro, Carai. temos aí a rabia en plan, ui, no mm, a rabia non me gusta sí. Entón pues, eu era unha persoa super rabiosa bueno, sigo sendo unha persoa o xe sea, no, porque viñen en plan, no sí. pero son unha persoa moi rabiosa entón, pues, ao final facendo calquera cousa performativa ou facendo cousas artísticas, podes conectar con emocións que no resto da vida tes vetadas Dependendo do público, ese público vaicheir encantoume. Como conectei ou vanse ir, exagerada, histérica, a ah, dramática. Como oh, pu pues, ti o perdes, os. <laughs> tío perdes, pero si, sí, ao final, pues como que podes conectar con moitas cousas que eu creo que doutra forma mm non é tan... Non sei se... A ver, non é que se xa doado, non sei que palabra poñerle. Pois de outra forma igual non... Non o faz. Non o faz, Eso non. Está. Non. Porque o lle gritas a... Non sei. Si. Sí. A... non sei, o conductor do vitrasa ou Pois, gardaste a tu o teu cabreo. É iso, úlcera. Claro. Claro. Non é voto. Úlcerita. <laughs> bueno, pois é un gran lugar de poder sí. se de usar o recitado o usar esa expresión artística para expresar eso que de otra forma es pues, más complicado. ¿no? Mm. Mm, Escuchando esto de que sí, que en tu trayectoria pois, poética, profesional, toma forma esta parte de desacreditar esa voz, mm, ¿qué herramientas fuches desenvolviendo ti para... colocarte en un lugar pues, pois, máis sólido, con máis capacidade de impacto, eh, porque claro, hai algo que ti faz. <laughs> <laughs> sólido e capacidade de impacto non te, no te, no te conecta con el flow. si, si, si No, é que xa tiña a resposta. Sigue, sigue, si e eh, eh, que quería dicir que hai algo que faz es que a mí me gusta moito que pois pues, fronte a esta fantasma precisamente facer fa unha reapropiación. Que así ah, que me llamas loca, así ah, que non pues podo. Claro. <laughs> efectivamente, então tifas este lugar de de re, de reapropiación e non só so faciso, senón que nomeas as violencias dende aí, dende ese lugar altamente desacreditado. E nomeas violencias moi concretas, de feito na no poemario de de Nuria Eh, bueno, hacer así como hablando de ti, eh, ¿sabes? Tercera persona. Exacto, si no, como así, bien. Bien. Eh, no poemario, dis que hay tres partes que realmente podrían ser tres poemarios. Sí, sí, sí. E una sí. de las eh, tiene que ver con una denuncia concreta, un agresor en concreto, un agresor sí. que además está en una posición... Está de no sabático. De... sabático. Está de no sabático. Funcionó sí. o poema de venganza. Ese, que ese en concreto no salabadizo. Pero... Ajá, ajá. Pero, vale. Sí, que te funciona, da vinganza tamente, como que te o eh, un día. Claro, então a ah, un pouco a miña curiosidade vai por aí, non? De vale como usando ese lugar desacreditado en nomeando violencias tan explícitas como cara a alguén que é un agresor que está nunha posición de poder e moi lesitimado, consegues eh, estar ti agarrada para facer iso e, e que ferramentas fuches desenvolvendo para que realmente poida haber un un impacto ou poida poida chegar esa mensaxe, ¿no? A resposta é eh? terapia. <risa> <risa> Sorpresa. <risa> <risa> Claro, que desde que te escoitei foi como a resposta en que, terapia. O como do público, porque sempre a resposta. A resposta terapia. Claro. No, pero iso é, es, ademais, a terapeuta que vos recomendo má máis. Claro. <laughs> fase de sempre caso que vos sí. recomende máis, sempre. Sí. Bueno, vale. <laughs> e a miña tamén, verdad? Sí. Así. Sí, sí. Eh. Sí, pois pues, sí, a ver, en realidade eh, declaro deserto, eu do libro como que non falo moito, falei no momento en que se publicou, E entón solteino todo en todas as entrevistas que me fixeron, eu solteino todo, en plan. Proceso de denuncia a un profesor da Universidade de Santiago de Compostela. Raca, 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 todos os sitios nos que hai entrevistas, mm, eu creo sí. que esas son as palabras máxicas, era como, dame igual o resto do libro, só quero publicalo para soltar isto. Entón, pois pues non sei, eu creo que tamén foi un mecanismo de defensa de, pois pues, non sei, pensamentos recorrentes que eu tiña e ao final buscándome vin un pouco máis eh, non sei, desconexionada soltei o poemario e foi como, si, sí, está desborrindo de min, pois eu tamén sei rirme claro <laughs> <laughs> e ao final, pois o que digo agora sempre é que pois, a justiza non funciona entón, o que hai para min é justiza poética o que eu non puiden conseguir de outra forma, e o que non vou conseguir de outra forma porque pois porque, en fin, e eh, eu fago pois saindo mm, a un sitio dicindo, si, sí, pois non o conseguiches mira, sigo falando mm. mm -hmm. sí. entón justicia maravilla, maravilla. sí. Pois pues, que gusto contribuir a esa xustiza poética, joder, que puto gusto. A mellor xustiza. Vamos. Si xa estás, non? Que das xa si está a gusto. Super, Vale. Eh, bueno, pues vamos a abrir un poquinho para que podamos vale. falar así, non? Vale. Así un pouco máis a catro. Eh, bueno, pues para abrir un pouco o diálogo, en realidad é unha continuación do que, do que estades falando sobre as violencias, sí. sobre a rabia, un pouco iso, porque sí que, sí que vimos que isto vertebraga un pouco a obra mm. da, das dúas, ¿no? Mm. como que tedes son común, que utilizades pois tamén a, a, A vos servides da poesía de alguna maneira como catalizador desa de rabia da que falábamos e para os vosos procesos tamén os vosos propios procesos de empoderamento de resiliencia, como lle querades chamar sanación, e queríamos preguntarvos se para vos eh, porque bueno o que sucede co, coa poesía, coas verbas, co que facedes para fora, e que pode comezar como un proceso propio de sanación, ou de... Ou, sí, un proceso propio que vos facedes porque vos sirve, pero unha vez que isto sae a fora, xa eh, este proceso pode ser colectivo, isto xa trascende, xa pode ser algo colectivo. entonces queríamos saber se vos percibides realmente un impacto real eh para que vos axude, non, a mudar esa rabia da que falábamos, ese enfado, eh para mudalo en sanación ou en reparación a través da da poesía, percibides isto? Contestas tí, tí? Deixa, sí. deixa, descansar un pouco a Nuria, <laughs> no. estás ben. Sí. Sí, pues sí, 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 vale. Si, sen. Eh no meu caso teño que dicir que escribo para, para min, para unha nena de 14 anos, a que lle gustaría ler precisamente este tipo de poemas que, que escribo. Non? E para esa nena de falta de referentes, que os protagonistas dos libros que leía nunca eran negras, menos mulleres. E, entonces para min tamén, aparte de escribir desde Desde que me atra, atra, atravesa dun, dun, de alguna d'alguna maneira eh non, o sea, que non busco tampoco como eh cando cando escupo no papel, por decirlo así, eh eh mira, é, é isto que estou sentindo neste momento, é isto tan sinceramente como estou soltando aquí, non quero nin nin poñerme a recolocarlo ni nada por o estilo, ¿no? Pero eh é moi sincero tamén e creo que iso tamén é o que axuda a, a conectar coa xente, que sea sincero cando se ve que é algo sincero é que se nota, non vai falta xa nin pálpase non? Eh, mm. cando consigues conectar tamén desde aí eh, coas persoas que veñen escuitarte pois eh, é, é moi bonito é moi bonito porque para min a poesía foi encontrar a linguaxe que precisaba expresar eh con outras palabras que non foran académicas, porque sentía que no dentro da academia tamén só eran palabras técnicas que usamos outros outras persoas que poden ter ese coñecemento ou non. Uh -huh. E pois pues, as, as persoas que non teñen ese coñecemento, onde se quedan? Non quedan excluídas e non poden chegar a saber o que está sucedendo, non? No meu caso, eh falo moito de racismo porque é inevitablemente algo que me atravesa é algo que a día de hoxe tamén se sigue negando que me doi moito tamén eso, non? Entón, xa, ese, esa dor xa implica eh, ter que botala de alguna maneira para non tela comigo porque claro. o tela comigo tamén sei sí, que me está facendo de alguna forma dano, non? Entón, botala fora tamén dunha forma que sexa nin, nin, mm, Bueno, algunas veces se me se me tachou de violenta tamén por soltalo así de esa maneira. Bueno, eu digo que Claro, de... é que é así en plan, encanta, bueno, a violencia é a que estou recibindo eu tamén, como queres que responda tamén a esa violencia que estou respondendo e que, que me estáis eh, dando, non? Que podemos, que e que ademais podemos ser violentas. Claro. Estamos es, legitimadas. Exacto. Eh, pois pues tamén Dentro de eso loitando tamén con esa voz interior tamén que teño que dice que non que as persoas, bueno, es mm, ese prexuízo que dice que que as persoas negras tendemos a xerar, a uh -huh, uh -huh. que a falar moi alto, uh -huh. a discutir, e máis né? as mulleres, non, ese. Sí. Uh -huh. uh -huh. Entonces, eh para min a poesía foi como, bueno, isto o que quero dicir e eh, quero dicirlo desta desta maneira. Eh, se hai alguén que lle vai molestar, non é cousa mía. Eh, xa non é responsabilidade mía, é mm. eh, algo que ten que traballar, non nese sentido esa peso, esa persoa. Mm. Eh, con isto, non sei sé si se me foi un montón da pregunta. Totalmente. <laughs> eh, eh, aparte, ou sea, totalmente aquí. Eh, eh, eh como que é un lugar onde podedes ofrecervos esa legitimidade por vos mesmas eh eh facer Hizo que de otra forma no puedes deshacer y a mí me está pareciendo un puto superpoder. ¿No? qué, okay. Amiga. ¿Quieres ser poeta? No, creo que. Esperaba un claro, amiga. Claro. Todo no quiere <laughs> eu xa canto na ducha, xa estou contenta con iso. Claro, cada unha facemos a nosa parte. Non sei se ti, Nuria, queres fiar co que estaba falando a temisa. principal? Pois pues, se sentiades que ao sacar as verbas Como se si conectamos coa gente, si ten ¿no? un impacto, ese, sí, eh, un pouco recolocar esa rabia en colectivo sí, sí. tamén, esa sanación colectiva. Sí, a ver, eu creo no. Sabelo. A, a ver, miña vivencia é que sí. Entón, agora é como que vou escollendo a que violencias me espoño, entón, por iso, eh, o libro non recito, albos da primeira parte do libro, porque pues, a primeira parte do libro é así como unha illa, mmm, cookie, e así, cookie. E digo, eso, pues, me encanta darle vueltecitas así a... Eu vexo como que crei así unha, unha boliña de cristal brillante e digo, pues, me encanta. E logo vexo de claro deserto e vexo o absoluto caos que creei e é como, bueno, aí mmm, non vamos a entrar. <laughs> Digo, vamos deixalo aí que descanse un pouquiño, eh porque si sí que o pensei como un sitio caótico. Hm, mm. o sea, pois pues, non sei, creo que si le des o libro, en xera lo que me di a xente é que leando o libro, pois pues, chega esa segunda parte e eh, bueno, a terceira máis ben, eh, teñen ansiedade, deixan o libro, non o no acaba. <laughs> <laughs> e como claro, ese era o xogo, que teñan claro. ansiedade. Pero pois pues, ao final eu creei un deserto e un unha cousa eh, bastante abafante precisamente porque describe unha cousa abafante. Mm. Entón, a día de hoxe teño aí, en plan, bueno, isto non recito, por exemplo. Mm. Si sí que Pero... teño pensado facelo pois pues, en decembro, bueno, noutro sitio. Si e quedou, porque en realidade, pois pues iso, como que vou eh escollendo e ao final tamén cando cando se publicou o libro, cando os moitas cousas, cando volvín a estar a gusto eh, pois no escenario que foi en 2021, porque claro, eh, polo medio houve unha pandemia. Sí. Eu saín da pandemia cunha eh, ansiedade atroz e cunha depresión tremenda e cun pánico escénico horrible e era como, eu non podo volver a poñarme diante da xente. E, bueno, aparte eu non contaba con volver facelo. A mí acabou o meu traballo, non contaba con volver facelo máis, deram un prazo, dixen, bueno, igual en 2023 volvo a facer algo así como diante do público e tal, podemos producir algo, pero tiven como a sorte de que me chamaron para outra cousa antes e xa nos deron pechadas unhas datas. Foi como, ah, pois pues, tedes, non sei canto eran, oito des actuacións. Mm. E eu pensei, como, ui, oh, que emoción. E despois fui como, hostia, como fago eu isto? Entón, pois eu digo que a resposta foi terapia. <laughs> Porque eh, terapia, pois, pues, tache como ferramentas para, ao final, pa de, como para espoñerte, eu creo dunha unha forma segura. Mm. Como para sí. facelo con xeito. Por iso agora sí. digo, mmm, igual de claro de certo, a mí non me ven, ven recitar esta cousa, agora mm. mesmo. Porque non digo, pa que quero volver a ese sitio si como que o vexo como que non teño control sobre ese sitio. Sobre outros teño, sobre ese. Entón bueno, está bueno. moi ben creado o Que bien, porque <laughs> non quero estar nel. Non <laughs> <laughs> quero <bom. Claro. ríe> no estar nel. E cando a xente o escoita, así que o recitei unha única vez con Olga, pois pues hai un ano xa, eh, a xente estaba como mal, saiu, o sea, mal pero ben. Había como unha reacción de eh, que horror, como me identifico. E iso tamén como foi como moi forte, en plan, joder, como pode haber tanta xente que se identifique con a violencia tan extrema. Pero a min por exemplo, sempre me pasa, porque como sempre falo de violencia, de... E de cositas pues, Como que sempre me pasa Esa conexión E logo, pues, a partir de sentirme De vomitar o deserto Resulta que eu pude centrarme En outras cousas uh -huh, uh -huh. Como pensar na miña identidade uh -huh. Que é como, oh, vaya Entón, pois pues, Hai unhas cousas Igual que non son tan guais Que é crear este sitio horrible E vomitalo E non querer habitarme E aí outras que están guais, porque una vez que se vomita iso, podes centrarte en outras cousas, estrano. Claro. E con terapia é como, oh, vai, este mundo non é es este lugar horrible, y então podo ver como me sitúo en no mundo. Então para min pues, sí que está conectado sí, todo. Si. Sí. Sí. a ver no hmm. eh, no. si non non o seguiría facendo. si non no no, Dejé... no. Hmm. que as condiciones de traballo non son ideais, mmm... hmm. Sí, de iso tamén imos falar. Sí, eso era precisamente un pouco por onde nos queríamos fiar mm. e, e conectando tamén con isto da pandemia, porque co que implicou a todos os niveis e co impacto que tivo tamén especificamente nas artes, na cultura, vos vivistes ambas un forte impacto profesional e económico durante a pandemia que vos, bueno, colocou nun lugar de ter que xerar alternativas, unha delas para Artemisa foi ir vendimar a Francia, mm. e para Nuria Vil, creo que unha desas de alternativas foi crear o Patreon, eh, como ti dís, dignificarte te a ti mesma e vender CDs. Entón, bueno, creo que unha das cousas que fixo moi evidente a pandemia é o nivel de fragilidade humana no que vivimos neste sistema, non como estamos tan perto desa de liña que se poder romper ou cruzar rapidamente e tamén a fragilidade que ten a poesía actualmente eh para ser pois un chan sólido a nivel de sustentabilidade. E queríamos aproveitar de que vos eh bueno, pois estades aquí <laughs> para trazar un mapa sobre isto a nivel de cales son as condicións actuais para poder desenvolver este ser poeta como oficio. Porque estas son as condicións actuais eh, que precisaríamos ou que por aquí. Ou que pasiños, bueno, poderíamos dar para tentar levar isto ao mellor lugar. Eu xa falei. A ver, no meu caso, a ver. No momento da pandemia, eh un mes antes, deixara o meu curro de merda porque tomara a decisión de querer vivir do arte. Carai. Então, Buen timing. Para mí foi aí como unha experiencia me cachi E pois pues, a miña mãe, claro, dicindo, claro, é que ves como teño razón. Ah. As máis como son tamén. Pero, eh, bueno, nese, nese momento, cando vin que... Cando tomei a decisión de, de deixar o curro de merda e empezar a traballar no meu proxecto de vida que para min era escribir e recitar, non? Eh, había xa se estaban movendo así proxectos por Madrid, ta ta ta, e de repente caeron todos, non? Porque xa non era viable facelos. Para min supuxo eh, precariedade, sobre todo porque o estado non se lembra nunca dos artistas. Eh, somos os últimos da fila. Despois A parte diso, eu tiña ni siquiera un colchón, unha almofada onde iba guardando así os cartiños e eh, esa almofada, evidentemente. Un coxín. <laughs> esa almofada coxín. desapareceu, no? e xa vime nunha situación de non ter tan, pe, tan pe, precariamente que non tiña nin cartas para pagar o piso onde estaba. No? Entón, o primeiro que me apareceu a oportunidade foi ir e traballar a Francia e ali me agarrei e fun como puide. Que pasou? Que Neste proceso, mentre estaba, mentre estaba ali en Francia recollendo uvas, eu dicía, cache na mar. Tenho que dar máis a poesía porque isto non é o meu. <laughs> <laughs> entón, para min, sí que foi como un empuxe a dicir, vale, se si queres isto, vai, vai por ele, non? Vai, vai con todo. E non vaias, ah, hoxe sí, mañá non, mañá o mellor E isto tamén me axudou moito a terapia, tá, non, a concentrar as enerxías e ir para a dirección onde onde quero ir, non? Que poido dicir estes estos últimos dous anos, bueno, depois de pasando moitas penurias, o que pasa é que tamén os proxectos cando os facemos nos pagan tarde, eh, entonces tes que ir facendo malabares para poder sobrevivir tamén porque se queres vivir do teu arte eh, pois pues iso eh, vendo cando te pagan este cando te pagan outro cando tens que pagar tú o piso porque desto a xente que non se acorda non, non se lembra de que os artistas tamén comemos e temos cousas que pagar eh, pero eso, estes últimos dous anos xa digo que cando me enfrentei comigo mesma eh, empecé a mirar o camiño por donde quero ir como que empezaron a surdir outras cousas, outras oportunidades, máis grandes, sí, pero siguen sendo cousas moi puntuales, non hai un contrato que che digan firma aquí estás todo este tempo traballando con nós Estes últimos dous anos, a, a, a experiencia que teño aí é que, bueno, eu si quero, a min, desde a miña propia experiencia, non pode falar pol, polas demais que están dentro do movimento artístico tamén, pero Hai unha luz, digámoslo así. Estou vendo o reflexo da esa luz, estou intentando ir hacia esa luz. Vale? Vai cara a luz. <laughs> eh, é bueno deixar aí. Vai cara luz. <laughs> no sé, sí, a luz. Tivo no, esa luz. Non sei sé, se ve xa os, non sei, sé, non sei, eu si sí son autónomo. <laughs> entón igual hai. Ves as luces e as sombras. Fuertes. Hai luces de eh, pero, neón Pero no, pero tamén digo, fichei unha autónoma porque chegou o punto en que o ano ano pasado foi, eu estive de autónoma. Durante un momento chegou a pandemia e pues tive que darme de baixa porque eu si que quedei como sin traballo, nin traballo precario, nin non traballo. Eu naquele momento estaba medio xa vivindo de cousas artísticas, uh -huh. chegou a pandemia e cancelouse todo o que tiña e Seis meses por diante, claro. todo absolutamente uh -huh. todo, todo. Foi como, no os contratos que tiña firmados desapareceron, porque claro, como como vamos a seguir con este acordo si non sabemos o que vai pasar. Claro, pero... como como vamos a seguir con esta cousa. Entón eu pasara realmente mal e chegou un día en que estaba en casa e dixen que é o único que eu podo facer agora mesmo para ingresar cartos. Entón fui cando gravara uns CDs e e joder, a xente respondeu moi ben. Porque eu non é que teña 20.000 eh, seguidores en redes sociais, pero a xente comprou nos todos. E igual compraron, pois eu non sei cantas copias fixen daqueles CD's, pero... E que marcaron moito. O sea, eu creo que fixen ao no final máis de, de 400 copias e venderonse. E eu con pero iso bueno. puiden pagar o alquiler durante non sei, cinco o seis meses. Aguantarei ata que me vexa fogade de... de... Forza, forza. De impostos. E <laughs> despois era como... Mira que bonito. Foi aquel ano. Sí. Mira, quero enganchar con algo que en dixeche que me parece que me pasou tamén exactamente un pouco o mesmo, non? É que en época de fame a, a mente asiliza, por dicir así, non? Sí. entonces a mí tamén me pasou nese momento cando digo, que podo facer? Que me poida ingresar cartos ahora mesmo e non sexa algo que me teña que matar, non? Mm. Tampouco. E nese momento foi cando empecé a cos talleres online tamén que me axudaron moito. De escritura, eh, os sí. talleres. Mm. Eh, de aí foi cando... Bueno, que foi algo pequeno que naceu nese momento, pero que lle foi co tempo dándolle forma, non? E eh, pois tamén, cando voltei de xusto de, de traballar en Francia, coas ganas que tiña de involucrarme xa en cousas artísticas, non? Era como, vale, eh, fui cando coñecín mi a miña compañeira Helen que temos un proxecto uh -huh, sí. de Bailando Versus Eh, no momento cando eh, lle contei o proxecto dixenlle, mira, estou pensando en facer isto necesito unha persoa que, que, que faiga danza ti contáxeme que faz flamenco tal, non sei que o único que me, dixo, que me dixo que me pideu, por dicirlo así foi, vale, eu estou dentro estou dentro, e dixen, tú eres das miñas mm. vamos mm. a dentro, e ali despois de voltar foi cando nos empezamos a xuntar eh, dúas veces por semana e eh, dali empezou a darlle forma a bailando versos, no? mm. Pero sí, que a veces de necesidades, non? Surden outras ideas mm. que... E que tamén é moi complicado, porque a mín pasaba que moitas veces sigo facendo feito. O martirizarme en plan, ah, non sei quen fai, non sei quen cousa e mm, ten bolos todos os meses, ten un contrato, non sei que, e logo penso, vale, pero que pasa con ese non sei quen? que é un tipo branco cis hetero. Xa yeah. estaría. Si. Claro, é como, claro, sí. eu non son un uh -huh. tipo branco cis hetero falando de cousas que a todo mundo lle interesan. E iso é <laughs> Entonces, un, dos lugares moi, pues moi <laughs> trascendentes respecto do que significa esta mesa e convidado. Eh, da pregunta anterior respecto das condicións da de poesía deduzo que as condicións da poesía mal e vos É que non hai altamente, como... arti eh, eh, altamente creativas para tentar xerar ese É que non hai posibles. un circuito. Eu creo que a resposta é non claro. hai un circuito e logo a min este verán pasoume moito que eu enviei envi envi propostas a sitios e a resposta moitas veces era como "A poesía é tan especial que non ímos programala" e é como "Vamos a O sea, eso é que nin sequera abriches o dossier da proposta que che mandei. No. Entón, claro, eu agora como que tomei a decisión de eliminar a palabra poesía, despois de que me recomendase moitas mm -hmm. persoas. <laughs> Que palabra vale, usa? Es... Como? Que palabra usa? No, no sé, Cousas. intervención sonora, <laughs> intervención Cousas. artística, o que oh, se bueno. deixa. pero poesía foi como é que moitas persoas xa me dixeran tía, sí. deixa de utilizar a palabra poesía, porque a xente vai non relacionar automáticamente con eh, non sé, con sentarte aquí, sacar o libro. Decir, <coughs> <coughs> claro, pero esa é unha falsa, um, Unha falsa idea que ten un sí. preconceito que ten sí, a xente sí. sobre a poesía, non? Eh, sí. de feito eh, eu cando empecé a recitar non era un pouco que quería romper tamén con esa idea de que todo o mundo pense que a poesía é vir aquí, poñerte aquí abres un sí. libro eh, poste... no. Sí. como que son máis cousas e que se pode mezclar con outras cousas e te pode salir da línea totalmente do que pensa a xente eh, facelo túa, non? Eh, eso que mola a poesía, sí. realmente. Lo que pasa que eso, no. decidín como coller ese consello porque dixen, bueno, creo que levo anos dándome golpes uh -huh. contra un muro evidente que o de que a xente ten ese prexuízo. E igual a forma máis fácil de rompelo é conseguir entrar uh -huh. e a partir e depois, de aí dicir, uh -huh. isto tamén de é poesía. De uh -huh. Porque é que sí que como veña uh -huh. a golpe. Sí, me, me si está beña... pasando este ano coas yeah. residencias tamén a pedilas como que... Eh, é que a no, eh, é outra cousa. Todos no? os campos artísticos. E de repente o campo artístico da poesía pues, no, é o último, o no, último sí, o xa, xa nin te teñen en conta. Sí. non desgraciadamente. Claro. Eh, bueno, neste non terte en conta, ademais da poesía, influé isto que nomeábamos de ese señor Cisetero, eh... Este é un lugar importante, de feito esta pregunta vai dedicada a Matías e Begoña, vai dedicada Organizado a organizadoras, do festival. festival, porque sucedeu neste festival. É mm. eh, que eh, sucedeu algo impactante na fase inicial do festival, que actuou como semente, como decíamos, para que nos estemos aquí facendo esta mesa. E que vou aquí lanzar unhas cantidades aproximadas. Se se, se presentaron, imagina, de 48 pezas, aproximadamente 40 desas de 48 pezas foron de homes gays falando da realidade e cultura gay, Y e dentro de eso, dentro de las que estaban presentadas por mujeres lésbicas, hubo solo una peza escénica presentada por mujeres lésbicas construida en torno al lesbianismo. Entonces, bueno, creo que esto da eh, muestra de un desequilibrio contundente. Es un desequilibrio que a nivel de género conocemos bien, eh, atraviesa todas nuestras trayectorias vitais. E penso que a nivel de orientación sexual, falando especificamente do lesbianismo, é un desequilibrio no que aínda estamos máis atrás no que é a elaboración de discurso e serar unhas condicións que, que, que restablezan esas posibilidades. Non? Entón, dos puntos. Dos puntos. <laughs> ¿Cómo vos eh, que, que, que pensáis conscientemente sobre la poesía y e a vinculades con género, a orientación de deseo, como vos, vos explicades esto que sucede en este festival. <laughs> a mí esto me, me, me chispea, ¿eh? Esta no, pregunta. es que a ver, encantame que toques este tema porque es algo que llevo pensando mucho tiempo que ocurre. non só no mundo artístico, por decirlo así, sino tamén, ou seja, agora que levo 4 anos vivindo en Madrid, eu ainda non fui nunca a, a marcha que esta que fan orgullo. Orgullo. Mm. Pero é que é tan, ou seja, eu que vexo, é que non, non, me apetece, non me apetece porque é todo machi Eh, gays, sí, pero todos siguen sendo machis, entonces hai unha porcentaxe moi pequeniña de mulleres lesbianas. Uh -huh. Eh, e eh, pois pues, as festas son como, o sea, te las, te las que buscar ti, ¿sí? porque non están anunciadas, é o sea, se, eh, un invisibilidade. ¿eh? Yeah. eh, entonces me faigo a pregunta, non? Que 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 está pasando aí, que solo porque em eh, chaman os homes eh gays a facer traballos cando hai mulleres tamén lesbianas haciendo grandes trabajos ¿qué, qué, qué está pasando ahí? pues no, no sé si alguien me puede responder gustaría <laughs> <laughs> también me saber me la verdad me una afirmación de alguien que no lo he hecho qué sorpresa <laughs> Tienes que ir a caravana autosestionada de Nerea Pérez de las Heras la única que hay de lesbianas en Madrid autosestionadas sí. en publicidades en pausas ah, vale. esa no sé es ese ahí lugar ahí tenemos que ir. claro no sé por qué sucede foño con a cousa pois pues, de privilexios, ao final pois pues, mm. coa vamos reproduzindo os privilexios, pois pues, entendo que unha cousa así de, bueno, pois pues, agora que cousa facemos nós? Pois pues, nós, homes, brancos, cis, gays, eh utilizamos os nosos privilexios. Eu é que este ano durante a organización do orgullo, eh da igual donde, tiven esas mesmas discusións. Figo, por que como, se programa únicamente a homes, brancos, cis, gays? No, es que tal, es igual... E como, joder, pero é que pasa... O sea, pasa en Madrid, pero é que tamén pasa pois, pues, eh, non sei, en Cuspedriños da Baixo, sí, sí, sí. eh, no pueblo máis remoto das Asturias, ou non sé, Pasan todos lados. Incluso nos colectivos máis cercanos, non? Como que me, se me van a cabeza ahora. Pois, pues, eh, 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 os meus amigues... Eh, o sea, é como que teñen sempre máis visibilidade sí. eles que, que nos mulleres... Do outro lado, é como non entendo por que, ou sexa por que vos dan todo e nós temos que ir. Rascando parte, do sí, outro lado, sabes? É que mentres entras un pouco no, <coughs> como no discurso ou no xogo de que algúns programadores mm, te lean como persoa hetero e que poidan consumirte, é o máis fácil que te programa. Isto é es asqueroso. O sea, este es completamente sí. claro, asqueroso. Aparte coloca un escenario para a pluma eh moi moi concreto tamén, ¿no? Para como es lida cando te leen con pluma, sí. ou cando se decatan, sí, pues de que como, ah, vale, que non xe interesan os tipos. Hmm. Entón, é como, hm. Entón, Egmo, o teu discurso xa non gusta. No. Pois pues a mi, bueno, eh, eh, a, a frase é, eh, ah, que non te interesan os tipos, pois pues a mi non me interesa o teu, pois Mario no? Eh, bueno, eh, esa, esa esa intercambio é un intercambio coñecido, pero ademais a cousa é que aquí non chegaron sequera as propostas, o sea, aquí estaban as esperando. Ese é o tema, que o sea, xa... pasa aí tamén? Mm... Logo ímos a abrir eh Eu tremo tarde, eh tiña esa convocatoria. <laughs> Parece que estamos re... Por que non mandaches antes, ah, no? Eu <laughs> entendi tarde. Non era unha indirecta, eh? No, no. Pero, no, pero si sí me hubiera enterado era un poquinho antes eu tiña a, a tiñemos botado o fixo para mm. bailando versos, non Pero trano um, que ven. Eh, como que sí, no sé si non sei se que a información non chega ou non sei. Sé, eu creo tamén no sé que tamén que hai moito medo. Hai máis medo eh? a enviar cousas. Iso é. Si eres muller ou se si eres unha persoa non binaria, claro, se si eres unha persoa non binaria xa é como mmm, como máis alarmas aínda, mm. Como, por favor, Pero claro, se si eres unha muller e vas a enviar algo, pois pues é, estando toda esa presión social de que eu creo que moitas veces, joder, eu vexo moitas cousas, xa, vexo moitas cousas artísticas tanto eh, aquí en Galiza como fora. E vexo a calidade das cousas, y digo, Dios, que arrastramos como un medo Complexo, congénito, ¿no? sí, sí. es rollo este medo así claro. genético como a sí, sí. Eso me sabe mal. Mm. Pues no sí, pasa nada. Temos, bueno, o, tempo, que dices da, da, grabación, pois pues, tenemos ¿no? Sí, eh, unha memo, o sea, sea unha memoria de castigo, mm. Era claro. de ameaza de castigo sí. no uso dos espazos públicos. Eh, iso decía que agora ímos abrir unha rolda de preguntas eh, dentro dun anaquiño A mí, cando, cando pensaba nisto, cando Matías e Bego me contaron que sucedera isto, aparecía, aparecía seme moito esta, esta idea non? de que realmente no uso dos espazos públicos, en que se xan tamén eh, espazos seguros, nos temos unha experiencia, unha memoria diferente, e eh, somos lidas dunha forma diferente, poden pasar cousas diferentes. Para min ese é un, un lugar, non? un lugar moi importante mm. que fai esa, esa diferenciación. Y e luego creo que hay otro lugar muy importante que, que eh, las lesbianas solo le interesamos a otras lesbianas. Esto es así. Es eh, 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 una cosa como de que a nivel cultural, lo que ha cultura lésbica, lo que puede ser, eh, sí, cómo somos recibidas eh, dentro de la cultura gay y de cómo se presentan los hombres gays con pluma, hay como una resonancia, ¿no? Como una resonancia con, la, con las divas, como una resonancia con la feminidad, como un... e nosotras non razonamos con nada, cariño, a non ser que te gustemos. Entón, claro, non hai unha, un, recibimento da cultura lésbica dende ese lugar de ui, eh, como isto me gusta, ou me gusta a imagen que isto me devuelve de mí, ¿no? Eu penso que, que, bueno, esta semilla que e que lanzo... Mm. Eh, que lo bueno, pero que iso, eh, quero dicir, se todavía sucede coas mulleres, en xeral, quero dicir, que, es que se todavía non interesamos a pesar de que somos a metade da poboación e as cousas que facemos sen sendo as cousas que levan o apelido femenino, ¿no? Claro. que ao final é como se si tivera unha categoría concreta e non foramos Claro. personas e que unha, unha, unha lésbica é unha mullero cadrado entonces eres dos veces menos interesante claro. claro. solo le gustas a, a, tus, a tus bolleras e <laughs> tu tal claro, a, tus así, molleritas. <laughs> a tus bolleras, pero que iso pues. nada está moi guai porque as bolleras e a xente LGBT ten cartos chegou un um punto en que dixen Pois xa non quero os cartos do resto de xente Quero os eso. cartos das maricas Economía circular, claro. efectivamente wow, wow. E, e, e non cojo wow. dinero Que claro. sí. este manchado De la heterosexualidade, la heterosexualidade. <risa> <risa> Bueno, desde que <laughs> pode ser Porque dentro do LGBT tamén pues, Pode ser trans e hetero Entón, eso tamén foi unha cousa que a me fixou Moito clic unha vez Que porque foi como, escoitei a unha persoa trans que dicía Eu son hetero E dixen, hostia, claro. claro, a transfobia é como tan Transversal Que é rollo, efectivamente claro. Dentro do colectivo LGBT Hai persoas heteros pues Diñeiro, sobre todo LGBT Si, sí, cartos haríamos, LGBT Economía circular, cartos LGBT. Eh, este rollo sí. Ben, sí. bueno, é xa semente es Para que agora poidamos Para guardar no. un, un oquiño Si sí. Pero a, bueno, antes de abrir a rolda eu quería tamén eh bueno, antes non me achas un un verso de Nuria que a ti te gusta moito, sí. e a min hai outro que me gusta moitísimo, Ay, me que é de... a ameaza máis bonita do mundo, mundial, que é esa de, de Xesobos filles poetas. Mm -hmm. <laughs> sí. Non me digades que non é o, o gallá materializarse esta ameaza así moitísimo este desexo, non? Si, sí, eso foi me grasa, porque ás veces hai persoas ou veñen señores que me digan ai, que bonito este deseixo, claro que sí fillas, no, poetas e eu digo, pero ti escoitax e quero dicir, temos capacidade de, de comprensión lectora e auditiva e quero dicir, ti escoitas o poema eu non estou desexando nada bonito <laughs> que é dicir, ti escoitas Entonces sí, a veces me digo, ¡qué bonito! Mm. Y digo, bueno, da yo otra voltiña aquí. <laughs> seguro que confío en ti. Confío en que al final... Al final Pero llegas. Sí. Sí. Pues tirando de ese fío, que como ti bendís, eh, para eso tendré que leer los poemas de Nuria, para entender lo que está Esco diciendo. los de esos fíos poetas no me está escrito. los. perdón. Si sí, lo querés verdad, alguna eh, vez, claro. se so puedes pedirme, porque ya no lo recito. Mm. <laughs> Pero, ah. No Ah, está escrito. Bueno, sí, está ah, en, YouTube, perdón, está en YouTube. <laughs> igual se te. Está en explicar. realidad está todo en YouTube, sí. pero no da igual que como que resisto, no, porque vale. está bueno, todo. Bueno, pero logo vades ao sí. Patreon e aportades un poquiño. Em. Eh, no, quería tirar desse fío que como ti dis, pois pues, é unha unha ameaza velada, dalguna maneira, bueno, non é tan bonita, sen velar é sí, no, bastante explícita, sí pero eh dándolle a volta e eh, pensando nesas eh nesas rapazas que nos poden estar a escoitar uh -huh. ou tamén eh nesas persoas que están encargadas da súa crianza, que tamén é importante que escoiten estas cousas. Eh estas rapazas que hoxe gustálles escribir, que atopan este pues, que teñen esta pulsión de expresarse a través da escritura ou que atopan pois esa forma de eh que que a utilizan como catalizador, como decíamos antes, e que podan que, que co tempo, que a medida que vayan medrando, que podan abandonar, bueno, sí, que podan deixar de facelo porque pensan que non é importante, que non é serio, que non é relevante, que é banal, que é superficial, que non é productivo, todo, todas esas etiquetas que, lles pode, que lle podemos poñer. Entón, esta pregunta vai para as dúas, ainda que, que, que o verso é teu, que lles diríades a esas rapazas que que pensen en abandonar, porque non é importante isto que a ver. Que lles pasa. Eu, como con coa miña nai, que sempre me dicía, pero tanto da poesía como da pintura que me gustaba moito tamén cando era nena, no? Sempre me dicía, "Pero nena, non ves que isto non che vai dar de que vivir, de que vas vivir claro. mañá, non?" Mm. Eh, e eh, eh de si no aparcau, literalmente, porque eso no momento como dixo miña nai, non foi como, bueno, pues vou mirar outras maneiras e aí empecé coa socioloxía, a querer facer outras cousas. Ca, o meu instinto me chamou outra vez por dedicarme ao que realmente me gustaba, ¿non? Pero eu sempre digo, a escritura é unha forma de sanación. Eh, poder por Eh, bueno, no caso de Nuria non, porque ela non, es, non se escribe non, pero si sí que os pensa... Bueno, <laughs> o, o feito de poder, eh, para min, porlle palabras os meus sentimentos, eh, o que estou sentindo é importante, porque se si non os nomeo non existe tamén. entonces para min é unha forma de renombrarme. Eh, e creo que tamén a escritura sobre todo nos tempos nos que andamos agora, o noto moito co, cando faigo os talleres de escritura con xovens, de que non saben expresarse, de que non saben contar as cousas, de que pensan que os, os seus ídolos son persoas axeas a, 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 a eles, incluso eh, que se descoñecen moito. Eh, entonces para min, poder chegar a ese rincón onde se encontran outra vez coa escritura é máxico. Es eh, mágico eh, cuando se meten y eh, después ven todo lo que puede sa salir cuando piensan que realmente no va a salir nada, ¿sabes? Eso, sale unas cosas y digo, oye, oh, sí que son después caray. <laughs> <laughs> que ahí un orgullo, es eh, que mola mucho, mola mucho. Mm. Yo estoy pensando en una cosa, cuando decías antes o de que... Eh, que las mujeres lésbicas pasan de vista, estaba me acordando de un salseo literario que a mí siempre me encanta contarlo oh, wow. para contextualizar. Últimamente sei moitos aos seus literarios, pero non podo contalos todos. Como que non? No, porque hai cousas pues, que non se Pero bueno, a bisexualidade abre ese camino. É es eh, Que eu sempre digo que a xente sempre coñece a Ferrín. Elena a Ferrín. No. Ai, me encanta! Que sí. Ai, Ferrán, que digo eu, no, creo. Ai, igual. Dios, creo que vou chorar de voz. <laughs> Es, no referíame qué, a José Luis Méndez ah, Ferrín. O sea, claro. É un señor, vale. Dios, o sea, es, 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 es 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 rol. rollo. <laughs> é que eu só leio muller, então só ese Claro, pois a xente en xeral coñece a Ferrín, pero el logo non coñecen a Quelizán. Mm. Alguén coñece a María José Quelizán? Sí. No. María José Queizán, enorme muller feminista, literata, bollera, os pies a la cabeza. E a mí sempre me gusta contalo a persoas adolescentes que non teñen como que non, claro, como non saben estas cousas, eu sempre creo que o salseo é a forma, porque dix así Bonita. como hmm, que pasa? Hmm. Entón digo, yes, claro, vos non sabedes que Ferrín e Queizán foron parella fare, durante moito tempo, deixaron e Queizán desde aquel momento leva cunha muller. <laughs> e e claro, a xente non coñece a Queizán. O sea, a Queizán de feito segue viva, segue vivindo en Vigo, e isto é unha cosa que pasa coas, si coas escritoras xa pasa. Que son invisibles. Uh -huh. Eh, se lle sumas Mm, ser lesbiana, ser bisexual e vivilo como dunha forma pública uh -huh. eso é xa como o cuadrado ou o cubo, uh -huh. <laughs> xa non sei se si é o cuadrado o cubo, ou xa non sei como se chama cando está elevado a 4 non sei que non ten iso pero bueno. que entón desapareces sí. e rollo, a, x a xente non sabe quen é que izan, pero todo o mundo sabe quen é ferrín como ferrín eh, como exemplo, eh, referente e tal Como, joder, pois pues Izan en realidade abriu un camiño e leva desde os 70 comendo violencia pública para que outras persoas poidamos a día de hoxe publicar, poidamos a día de hoxe ter un discurso crítico e poidamos a día de hoxe, pues eh publicar un libro se si queremos e a xente non sabe quen é. Un beixo para María Xosé Keizán eh, e para Gustavo... Elena Ferrin. Efectivamente, eh <laughs> Gústame moitísimo que uses a a, a Ferrin señor como trampolín de María que izan isto é mm -hmm. unha fantasía. Eh Nos están votando. Ah, que que nos preguntabas o que lle diríamos as, as sí. que Eu lle diría se, que se podedes otros... se podedes colocar sí, sí, este dale. esta mensaxe de que lles diríades así como nunha frase ou nun barrafiño Como oh, para complicado. pechar. No, eu diría que que lean a outras mulleres que lean a outras identidades disidentes e que busquen o colectivo, o discurso masculino sempre individual. E en realidade a min o único que me axudou foi ler pues, a outras mulleras, mm. ler, bueno, a, a, a outras mulleras non, ler outros discursos críticos, mm. porque hai mulleres que escriben e son tremendamente machistas, misóxinas e mm. y... transfobas e racistas e todo o que lle queira sumar e son mulleres e por xa nada. Entonces, que busquen lecturas críticas y que busquen lo colectivo. O sea, hay discursos que siempre falan desde lo plural. Entonces, a mí realmente sí que me ayudó encontrar ese discurso y tener un montón de referentes, referentas. de pois pues, pensamento crítico, de posicionarse de forma mm. pública, mm. porque tampouco é o mesmo, se si o vives na tua casa, que se si te expos diante da xente e mm. te defines, e te plantas diante da xente e dices, pues pois eu son unha persoa non binaria, définome como bisexual e pois pues, tamén me identifico como demisexual, como bollera, como asexual, como non sei, pois pues non é o mesmo, porque entón exposte a moitas cousas e todo iso para a sociedade en xeral vese como eh dificultades. Sabes como? Oh, vas vas poñendo o teu camiño máis difícil. E eu digo, pois é que en realidad eu creo que me vou poñendo máis fácil, porque así a xente como que se sitúa e é rollo. isto é o que hai. Mm. Si me queres contratar, contrata. Se así pois non. Boa. Artemisa. Eh, eu diríalles que, que continúen a escribir eh engadindo engadindo o que dice Nuria, non? Porque si que ler tamén che abre outras visións, incluso a veces queres decir algo e non sabes como que como queres decir eh, eh ou encontras justamente nun un autor ou noutra autora eh e, e che gusta esa forma e eh, a podes modificar eh, e ver a, a, a xogar Mm. xogar basicamente mm. xogar porque xogar non é só para nenos, no. é para adultos tamén. Pero mm. sí, que xoguen, porque sí, deixamos eso. de xogar. Sí. É que antes falaba disso con outra persoa e como mm. en que momento deixamos de xogar. Exacto. É que nos facemos adultos momento? e de repente o xogo parece que xa sí. non vai do noso lado, non? Sí. Eh, xogar moito xogos diferentes de escritura nos abre posibilidades seguir aí, se nos gusta non abandonar porque alguén nos diga que non lle gusta un texto que facemos ou calquera outra cosa ou incluso porque nos consideramos que non ten valor ese texto mm. eso tamén é importante porque moitas veces me encontro con xente que dice no, pero eu escribo, pero non me gusta o que escribo ou non lle dá ese valor que el considera que ten que ter eh, verdad, verdadeiramente todo o que escribimos ten un valor incalculable no sentido de que moitas veces eh algunha persoa externa te está escoitando e dices algo que conecta xustamente con esa persoa que esa persoa tamén non encontraba ese significado con ou non encontraba como dicilo, eso tamén te vos conectades mm, de alguna maneira. E yeah. iso mm, mm, mm. é precioso tamén. Bueno, pues sí. pareceme un final superfermoso, eh, nos felices de verdade de ter feito isto aquí, de telo feito con vos, que se sea a nosa primeira vez con sí. vos. Eh, no, nos dá tempo a abrir a No nos da tempo, rolda. pero podemos pechar elegantemente. Podemos preguntar sí. fora agora cando nos saíamos. Sí, por cuestións de tempo sí. deixamos esa rolda que ia a ser máis oficial para un intercambio máis informal nesta idea de xogo, o xa facemos fora. Facémolo fora, eh amiga, despide este podcast eh, First Time. Iban as bolleras e os bibollitos, bibollitos Gracias. Esta. Eh, non marchedes, non marchedes porque as nove o colectivo Bacaburra eh, presenta a peza metodoloxías carroñeiras para corpos invertidos no auditorio e eh, vos recomendamos moitísimo, vale? As nove no auditorio. Y nos estamos en Instagram, eh, YouTube, Spotify. Eh, ahí encontraréis todos esos episodios hasta esta tercera temporada en la que estamos. Eh, encontras, encontrámonos en lo próximo. ¡Lo cayó! Uh -huh. la gente. Uh -huh. la gente. Hoxe? Sí. Ah, pero, ¿Sí, pero mañá. No, no, ah, no, e a Sonce no, sí. Artemisa tamén recitando. Sí. Artemisa que vou facer unha ah, colabo con Exacto, unha colaboración con Nuria, vai a primeira parte vai ser un pequeno proxecto que naceu fai xa uns anos, pero que, bueno, co tempo foi modificando e despois vamos intentar xogar un pouco Nuria e a yeah. Ver yeah. <risas> <Sí>. <risas> Na Crazy Cry. Na Crazy Cry, aí estamos. Guai. Muchas gracias. Gracias por venir. ¡Vamos!